San Bertolameu gañou a proba celebrada onte en Cabo de Cruz e afianza o seu primeiro posto na Liga A. Os remeiros de Cabo finalizaron cuartos e os de Puebla sextos. San Bertolameu confirma a súa intención de gañar a Liga A de Traíñas cunha nova victoria. Nesta ocasión, os remeiros de San Bertolameu fixéronse coa sétima bandeira de Traíñas Marina Cabo de Cruz Concello de Boiro, aínda que a loita polo primeiro posto estivo moi igualada. Bueu arrebatoulles a vitoria o sábado na regata de Santa Cristina e onte puxéronlle as cousas moi difíciles. A diferencia entre as dúas bancadas tras cruzar a liña de meta foi de apenas 3 segundos en favor de San Bertolameu. A Traíña de Mecos foi a terceira en rematar a proba, seguida por Cabo da Cruz, Mera e Puebla, que conseguiron rematar a regata baixando dos 21 minutos. Co terceiro posto de Mecos adianta na clasificación a Cabo da Cruz, que agora é cuarto. A próxima cita da Liga Galega de Traíñas celébrase a fin de semana que ven, tanto sábado como domingo.